Despois de que o proxecto fora declarado pola Xunta Iniciativa Industrial Estratéxica e á espera de que a Administración Autonómica proceda a avaliar nos próximos meses os posibles impactos ambientais do mesmo, afirma Stoll Sifar, líder mundial na produción de rodaballo linguado, prepara xa a súa chegada a Rianxo, coa construción no polígono industrial de Té dunha nova planta de procesado e envasado de peixe procedente das diferentes granxas acuícolas que ten en Galicia. Segundo o alcalde Julián Bustelo, o proxecto, que contará cun investimento duns 45 millóns de euros, suporá un pulo importante, non só para a economía local, senón tamén para a da comarca, ao preverse a xeración duns 175 postos de traballo directos. Un proxecto moi importante que eu estou convencido, ademais, de que vai supoñer un punto de inflexión para o noso Consello, porque, bueno, de entrada, estamos falando dun investimento de alrededor de 45 millóns no que ten que ver coa execución da nave, pero despois estamos falando dun volume de postos de traballo tamén moi importante, non? Que a propia empresa ven cifrando en aproximadamente 175 postos de traballo xa nos primeiros meses de funcionamento da nova factoría, non? A chegada de Stoll Sifar a Rianxo, coa compra de 6 parcelas no polígono para o desenvolvemento do seu proxecto empresarial, deixa prácticamente esgotado 100% as posibilidades de chan industrial no concello. De aí que o goberno local traballe xa nunha segunda fase do polígono, coa busca de novas posibilidades de terreo para o asentamento de novas empresas. O seguinte paso é pensar, como xa vimos facendo, pois nesa segunda fase, non? Que para nós non é, como xa dixemos, non é unha ampliación do polígono polos motivos que xa vimos explicando, xa non só durante a legislatura, senón incluso os meses previos ás pasadas eleccións municipais. O noso proxecto é buscar unha ubicación de chan industrial noutro sitio, non? Neso estamos tamén, traballando con personal propio e con personal técnico externo para, bueno, plantear o mellor espacio posible, tendo en conta topografía, tendo en conta conexións, tendo en conta todo tipo de servicios xa existentes.